municipal en homenaxe ás letras galegas dedicadas a Francisco Fernández del Riego. Nesta xornada, para o recordo, a banda conta coa colaboración de Cántigas da Terra. Por tanto, estamos ante un espectáculo que reúnese dúas agrupacións senlleiras da cidade. Xuntas farán un percorrido por diferentes músicas galegas, con especial arraigo na cidade turina. Na primeira parte, a banda fará unha selección de repertorio galego contemporáneo, que bebe da música tradicional. Abrirán o espectáculo interpretando Metamorfosis sobre o himno galego, do compositor coruñés León Durán. A obra é unha estrea absoluta e foi gañadora do 13º concurso galego de composición. Como o seu título indica, a obra traballa os motivos principais do himno para elaborarse outras texturas. A continuación, a banda interpretará Exilieta, unha fantasía para gaita galega e banda adicada á banda de música de Silleda, polo compositor Antón Alcalá. Contará coa intervención do gaiteiro solista José Manuel López, José. Dirixida por Juan Miguel Romero Llopis, recibimos con un fortísimo aplauso á banda municipal da Coruña.
Boas noites. Para rematar esta primeira parte, interpretaremos 3 pezas para a banda do compositor natural de Poio, Mario Díaz. Esta será a primeira intervención de Cántigas da Terra no concerto. A obra está estruturada en 3 movementos diferentes, inspirados e construídos a través de 3 pezas populares gallegas, recollidas no cancioneiro dos musicólogos Torner e Baligay. O derradeiro movemento da composición recolle 2 melodías máis populares de Galicia, que serven de complemento á terceira peza popular vinculada a esta obra. Sen máis, deixamos de coa Banda Municipal da Coruña e con Cántigas da Terra.
Hai 30 anos deixounos Carlos Díaz o Xestal. Ademais do seu gran humor, de Xestal debemos destacar a súa paixón pola música. Foi un gran seareiro da nosa banda municipal. E hoxe queremos homenaxealo tamén cun dos seus contos. Ademais, viaxaremos á Costa da Morte para escoitar diferentes melodías que se conservan no arquivo de Cántigas da Terra e que o director do coro, Luís Bolón, arranxou para esta ocasión. O primeiro deles é unha versión para instrumentos tradicionais e voces, e no segundo contaremos coa colaboración da banda. Antes de transportarnos a Bergantiños, abriremos esta segunda parte do concerto con outra estrea absoluta. Será a obra de Simón Couceiro, Danzas Nocturnas de San Xoán. A obra presenta unha exposición a modo de fanfarria que precede a 3 seccións con carácter de danza. Cunha clara inspiración popular, o autor forma unha corta e variada peza musical folclórica. Sen máis, desfrutade da música da Banda Municipal da Coruña.
todos os veráns viña a pasar a Armunio un mes un señor que era galego e chegara a diputado. O caso é que somente era galego de nacemento, porque do resto o único que sabía da nosa terra era a rede de caciquismo na que estaba pillado o noso pobre labrego. Como está a mosca na terra? Empezaba por non falar unha sola palabra na nosa linguaxe. En fin, quasemente que era un estranxeiro. Pero tiña un criado que lle chamaban Bastián e que tiña moita fama polas mariñas e sala de moita sabedencia. E xa se sabe. Un día estaba Bastián regando no xardín e veu don Reinaldo o seu bastón, o seu canopia, o seu manóculo, camiñando pola horta baixa, e dixolle: "Buenas tardes, Bastián. Parece que estás haciendo de Neptuno." "Ai, señorito, eu non sei quen é ese señor." "Bueno, hombre, perdona, que no me di cuenta que vosotros los campesinos no sabéis lo que viene escrito en los libros. Pero mira, yo te voy a decir quién era Neptuno. Precisamente era un dios de la mitología griega que se encargaba de la distribución de las aguas. Ai, señorito, lástima que non viñese hoxe por acá, que ainda me aforraban a viaxe de traballo." "Sí, hombre, te comprendo. Pero Neptuno no se dedica a esos menesteres tan pequeños." "Bueno, mire, voulle facer tamén a vostede unha pregunta. E non se malrito porque vostedes os señoritos todos lo saben, pero mellor isto non lo sabe. Naturalmente que nosotros non lo sabemos todo. Pois mire, vostede sabe quen inventou a tinta. Ves? Eu non sei quen inventou a tinta. Pois aquí, calquera mariñán, sin ter ir nada a escola, sabe que a tinta inventou o Calamar. O señor revirou o fociño, apretou o ollo contra o monóculo, revirou o bastón e correu pola horta arriba como pillado do demo, porque no fondo non lle gustaba que os criados lle desen respostas como esta. Puxo en orden os seus sentidos, voltou pa baixo e arremeteu de novo contra Bastián. Dixolle: "Mira, Bastián, te doy las gracias por haberme dicho quién había sido el inventor de la tinta. También he comprobado que lo que dicen los vecinos de Armunio es cierto. Eres un hombre inteligentísimo. Tienes una sabiduría que, como si te la hubiese dado la naturaleza. Pero mira, si Dios ahora mismo pudiese cambiar tu naturaleza entre burro y caballo, ¿a ti qué te gustaría ser?" "Ay, señorita, a mí un burro." Tú no sabes lo que dices. Un burro es un animal manso, si quieres, es un animal bueno, pero es un animal despreciable. Imagínate un caballo que puede ser montado por un emperador, por el papa, por el director de la banda de música municipal, por el director de Cántigas da Terra. Pero un burro, Bastián, que solo lo tenéis los leandieros para ir al molino o para ir a buscar la hierba de las vacas. Ai, sí, señorito, eu eso tamén yo sei, pero desa maneira ainda podía chegar a diputado e marchar para Madrid.
noutras cousas hasta que se fixo a banda municipal. A morriña de non saír de aquí, eu puiden ter saído e vivir exclusivamente da música, pero isto non sucedeu ata que se fixo a banda municipal e ingresei nela. Lástima que non se tivera feito antes. Así falaba Emilio Corral para a Radio Nacional de España en marzo de 1982. Emilio Corral é, sin ninguna dúbida, un dos nosos grandes gaiteiros. Ademais de tocar en Cántigas da Terra, como ben di o mesmo Corral, foi un músico da banda municipal da Coruña. Hoxe, queremos lembrar a Corral a través da súa música, co fandango, o fachendoso e ca muñeira axeitosa. Para rematar con o concerto, interpretaremos un repertorio moi cascarilleiro. Será o Pasodobre da Coruña de Faustino del Río, director de Cántigas da Terra, na altura da composición deste Pasodobre, e o Maneo de Bisma, recollido por César Santamaría. Recibimos cun forte aplauso o grupo de gaitas de Cántigas da Terra.
agradecer especialmente á Banda Municipal da Coruña e ao seu director Juan Miguel Romero Llopis o seu convite e a súa amabilidade. Sen máis, despedimos este concerto do mellor xeito posible, coa Foliada da Coruña. Cantade con nós!
Sí, sí, sí. Nótase, ¿eh? Nótase. Nos vemos ahora. Que nos vemos ahora.